con baixas sensibles e de última hora Obradoiro deu a cara en Tenerife ante un equipo que precisaba gañar para meterse no playoff polo título. 73-69 foi o resultado final. Obra remata a Liga o xoves ante o Baskonia. Sen Matt Thomas, baixa de última hora por gastroenterite. Nin Vencius, que viaxou as illas, pero non xogou ningún segundo. Obradoiro competiu na cancha do Tenerife, un rival que loita por meterse no playoff polo título por segunda temporada consecutiva. Non se notou esa diferenza de objetivos ao comezo. Obradoiro xogou uns primeiros 5 minutos espectaculares e marchou 4-18. Pero Katsikaris meteu na pista a Vasileiadis e Ponitka e todo mudou. 14-2 de parcial e 18-20 final do primeiro cuarto. A igualdade mantivose no segundo e o descanso o Tenerife vencía de 2. Pero tralo paso polos vestiarios, os locais aumentaron a intensidade defensiva e comezaron a abrir oco. A pouco, pro final do terceiro cuarto, colleron 9 puntos de vantaxe. As triplas de Corbacho Simons deixaron a distanza en 3. Mais os locais non afrouxaron e levaron o triunfo 73-69. Simons, con 24 puntos e 6 de 10 en triplas, foi o máximo anotador do encontro. Queda unha xornada para botarlle o pano á temporada.